O Viamar Stock traerá numerosos descontos do 7 ao 9 de agosto. Máis de 20 estabelecementos estarán no Malecón Ribeirense para liquidar as existencias. O Malecón de Ribeira encherase de tendas nunha nova edición do Viamar Stock do 7 ao 9 de agosto. A Asociación de Empresarios Local impulsa a 21ª entrega desta feira de oportunidades que é xa un referente no municipio e un dos grandes escaparates do comercio ribeirense no que as ofertas serán protagonistas. No que, bueno, este ano vamos a ter máis de 20 estabelecementos no que é no Malecón, non? Ao final, para nós é unha satisfacción este tipo de ferias no que realmente liquídase todo o stock das tiendas que participan. A verdad que son campañas moi boas porque ao final os precios que se levan este tipo de ferias pois son, digamos, que se compras polo precio, non pola necesidade do que é o produto, non? En ese sentido, nós tamén estamos agradecidos ao Concello, sempre a participación, á Xunta de Galicia, que participa tamén en esta edición, desear que todos os participantes, todos os ribeirenses e os turistas, pois que disfruten desta feria. Apunta que a nivel comarcal é a única feira de oportunidades que se desenvolve, polo que agarda que xente de todos os concellos achegue a Ribeira a coñecer a oferta de produtos. Este ano vamos a ter un pequeno cambio que, bueno, vai a ser o primeiro ano que se vai cerrar ao mediodía. En tanto viernes, sábado e domingo vais a cerrar de 3 a 5. Os horarios o viernes abriremos ás 11, estaremos de 11 a 3 e pola tarde de 5 a 10. O sábado vamos a abrir de 10 a 3 e pola tarde de 5 a 10. E o domingo, pois, de 11 a 3 e de 5 a 10 da noite. É o único cambio que se vai facer neste tipo de feria. As jaimas son iguales, as ubicacións son jaimas individuales. E, bueno, tamén este ano nos vai acompañar Ágape. A asociación que colabora coa patronal ribeirense para ter máis visibilidade e que montará a súa tenda solidaria na feira. O concelleiro de Relacións Institucionais, Ramón Doval, afirmou que se trata dunha feira consolidada en Ribeira e no Barbanza. La importancia, y esto es el trabajo que está haciendo esta asociación de empresarios, de la cual nosotros estamos muy agradecidos. Entendemos que todo este tipo, digamos, de oportunidades que se hacen son las que dinamizan este pueblo, un pueblo que necesita, digamos, moverse económicamente, y no solo en el tema, digamos, de comercio, sino que además esto atrae a hostelería y restauración y es un impulso económico para la zona. Nosotros estamos muy agradecidos a la Asociación de Empresarios porque estas actividades son muy importantes y aparte de dinamizar el pueblo, lo que hacen es establecer una parte económica que es muy importante. Destacou tamén o traballo desenvolvido pola Asociación de Empresarios ao longo de todo o ano e garantiu o apoio do Concello. Ribeira encherase de oportunidades no Viamar Stock do 7 ao 9 de agosto.